A chamada da natureza, por Fátima Mella. Érase unha vez un bateriño moi simpático que vivía nunha fermosa casa de recente construcción cos seus amigos Lavabo e Bidé. Eran moi felices e Lavabo e Bidé metíanse cun bateriño botándolle auga porque era o que máis tempo levaba ali, o máis bello deles. Xa sabedes que antes, cando se construían as casas, o primeiro que se construía pois era, por suposto, o váter. Agora xa, pois co tempo do Covid, xa os costumes mudaron e xa o primeiro se está convertendo o lavabo. A lavarse las manos con agua y jabón. Eles eran moi felices ata que un día chegaron os primeiros compradores. Pero estes compradores, a verdade é que tiñan moi malos hábitos. Baixaban a tapa de bateriño a todo meter, con violencia, non usaban, por suposto, a escobiña para limpar nada, bueno, a cousa que Bateriño e os seus amigos comezaron a deteriorarse e a empeorar o seu aspecto. Eles soñaban, como non, convivir, pois, no medio da natureza, rodeados de outros amigos, ulindo as flores, sentindo o vento, ata que un día despois de moito tempo, e con estes donos de malos hábitos, pois acabaron por sustituílos por outros máis novos, así que estes malos donos leváronos a un vertedoiro clandestino. Cando Bateriño e os seus amigos abriron os ollos, viron o seu soño feito realidade, ali no medio da natureza, con novos amigos e sentindo o vento e as flores. Colorín colorado, un baño novo para os alumnos de Oleiros, un biquiño forte. Érase unha vez un bateriño moi... Cargueime o váter.